Estas imaxes corresponden ao Centro de Información á Muller, o CIN en Chantada, un servizo que posiblemente será un dos beneficiarios das axudas que a Secretaria de Igualdade destina aos concellos de Galicia, que contan cun orzamento total de 3.633.900 euros. Estas axudas teñen por obxecto colaborar economicamente coas entidades locais na promoción das condicións necesarias para facer efectivo o principio de igualdade entre mulleres e homes, mediante a realización de actuacións dirixidas a favorecer a igualdade de oportunidades e de trato, a conciliación da vida persoal, familiar e laboral, a participación das mulleres na vida política, económica, social e cultural e a erradicación da violencia de xénero, en concreto para o desenvolvemento do Programa de Fomento da Conciliación. Os concellos dispoñen dun mes para presentar as súas solicitudes a esta convocatoria, prazo que está aberto dende o pasado día 11 de xaneiro. As axudas estrutúranse en 4 liñas de actuación: igualdade, prevención da violencia, medidas de conciliación e apoio aos CIMS. No seu conxunto, cada corporación local pode acceder a un máximo de 67.000 euros distribuídos da seguinte maneira: 45.000 para o CIN, 12.000 para medidas de conciliación e 10.000 para a promoción da igualdade e prevención da violencia.